O sector do cerco advirte sobre a cantidade de sardiña no mar. Unha semana despois do San Xoán, que axudou a subir os prezos, os armadores fan un chamamento ao sentido común para non aniquilar a especie. Nova chamada de atención do sector do cerco ante a situación da sardiña. Advirten que non hai tanta abundancia como se di, algo que se debe de ter mantendo ou rebaixando as actuais cotas, ademais de respectando, segundo os armadores, a legalidade galega. O San Xoán e o San Antonio de Portugal axudaron a aumentar algo os prezos durante a semana pasada. Pescaron ben, vendeuse a un precio moi bo porque empezou a 3, a 4, a 5, hasta 6 euros se venderon as sardiñas. E son as mesmas sardiñas, o sea que a xente pois dáselle pola festa e polo menos pois foi un alivio tamén para moitos barcos que fixeron pois unhas semaniñas boas, un par de semanas, entre eso e o San Antonio de Portugal foi moi bo. Malia estes bons resultados, Gonzalo Pérez sinala unha carestía de sardiña no mar. Incide especialmente na necesidade de protexer o caladoiro para non baixar a súa capacidade do 50%. Non hai tantas como a xente di, non hai tanta sardiña como a xente di que hai no mar, vese menos sardiña xa co ano pasado, que importa que veñan unha avalancha delas en algunha zona que estaba sin traballar prácticamente porque os barcos estaban á anchoa, pero hai que ter cuidado co caladero. Eu veño dicindo sempre que o caladero non se pode baixar do 50%. Calquera especie que haga no mar, calquera. Temos que ter moito cuidado, isto de decir, vamos a subir os topes. Os topes hai que subilos si se pode. Por iso, moitos armadores apuntan a quenes compran sardiña do Golfo de Cádiz como culpables do problema. Eu, isto de que di a xente, vamos a botar peixes a destajo, non vou de acordo. Eu xa dixen da outra vez, agora estáse comprando, xa se estuvo comprando peixe no Golfo de Cádiz, a sardiña, para aquí, me parece que xa levan comprado varios barcos sobre 2000 toneladas do peixe que hai alá, non é que lle sobra a eles. Aquí a xente xuzga moi mal, a eles non lle sobra, eles venden unha parte porque están aguantando, botando menos cantidades das que estamos botando nós, pero, claro, despois chegalle ao final e ao final vai a sobrar, pero porque non fan como fan os gallegos, que vamos a subir máis tope, e veña todo Dios a pescar 5 ou 6 mil kilos. Ante isto, Gonzalo Pérez defende que as embarcacións que adquiran sardiña de Cádiz deben respectar a lei galega como o resto de barcos que traballan na comunidade. Estes barcos que están comprando a sardiña no Golfo de Cádiz, que a sardiña ao chegar aquí a Galicia hai que botar o tope que ten Galicia. O tope. Si son 10.000 kilos, son 10.000 kilos. Si son en 2 veces, pois en 2 veces. O que non pode ser é que abriron xa a pesquería de aí de arriba, barcos que tiñan comprado a sardiña os días de San Juan, por culpa deles, xa baixou un pouco máis o peixe. Ainda foi bo precio, pero xa baixou un pouco máis, porque podían traer 20 ou 30.000 kilos de peixe. Porque se tiñan comprados 100 toneladas delas, pois abriron ya. E iso non o tiñan que deixar facer. Non o tiña que deixar facer porque perjudicaron os barcos que levan aquí todo o ano pescando sardiña.